O Real Club Náutico de Portosín acollerá do 3 ao 6 de xuño o Campeonato de España na clase Ilca, na categoría Máster. A cita presentada esta mañá na sede do Náutico Sonense é unha das citas velísticas máis importantes do panorama nacional, polo que dende o club agradeceron á Real Federación de Vela o feito de poder acoller este campeonato. Tiene para nosotros una importancia capital este tipo de pruebas porque reúne precisamente lo que todos deseamos en este club y en esta comarca en particular. Tiene deporte, tiene mar, tiene vela, tiene turismo, mucho que ofrecer en turismo, desde luego, y tiene también promoción económica con gente que nos apoya y quiere pues darse a conocer y asomarse a una zona que tiene mucha proyección. Na proba agárdase unha participación de aproximadamente uns 100 regatistas, chegados dende diferentes clubs náuticos de toda España. Entre os participantes, referentes da vela a nivel mundial, algún deles campións olímpicos, como é o caso de José Luis Doreste. Vamos a tener entre nosotros a nombres como José María van der Ploeg, medalla de oro en las Olimpiadas de Barcelona. Vamos a tener a Luis Doreste, medalla de oro también en las Olimpiadas de Barcelona, Sandra Zon, Luis Martínez Doreste, primo del anterior, también con bastantes títulos mundiales. Na presentación da proba participou a directora xeral de Turismo, Nava Castro, así como tamén o alcalde sonense, Luis Oujo. Os dous destacaron a importancia desta proba, que servirá tamén para promocionar turisticamente a ría de Muros Noia. Os meus parabéns, sinceiros parabéns. Apoios como este eu creo que merecen a pena, porque o que están a facer é construír país, construír un destino e falar ben de Galicia. E cando se fala ben de Galicia, se fala ben dos galegos e das galegas. Contento por estar aquí facendo esta presentación, que hai un ano a nadie se nos pasaba pola cabeza vir aquí a facer unha presentación polo tema da pandemia. Bueno, pois, e nós comentábamos ahora cando antes de entrar no salón que está cambiando un poquiño a cousa e a verdade é que o necesitamos no deporte, na cultura. Dende a organización agradeceron tamén a colaboración dun importante número de entidades e empresas que fan posible esta proba, como é o caso da Confraría de Portosín, Conservas Sotavento, Patatas Bonilla, a Adega Paco y Lola ou Gadis, entre outras.